Este proxecto de custodia ambiental para a redución de residuos no espazo mariño protexido do Arco Atlántico partiu da Asociación Amicos, que leva anos desenvolvendo traballos de voluntariado ambiental na contorna das Illas Atlánticas. Coa posta en marcha de Remar, que acada este ano a súa terceira edición, pretenden involucrar a outros moitos axentes como o sector pesqueiro, os escolares ou as empresas nas diferentes actividades enmarcadas no programa, como son accións formativas, talleres de sensibilización e xornadas de limpeza nas costas do Arco Atlántico galego. A entidades sociais como a nosa, as cofradías como elementos claves dos asentes costeiros e de cuidado do medio ambiente, hasta empresas. A idea fundamental é que as persoas con discapacidade nos demostran cada día canto poden aportar á sociedade e como son motores de cambio. E este é o principal deste proxecto. Ser motor de cambio e integrar as persoas con discapacidade como seres activos e suxeitos moi activos e de cambio social e ao mesmo tempo coidar do medio ambiente e sobre todo do máis valioso que temos, non? As nosas costas, a nosa playa, que moitas veces é o medio no que vivimos e onde nos envolvemos. Participamos e estamos preto do que é da Asociación de Amicos por o tema dos lixos mariños, é algo que nos vai na médula porque é algo que depende totalmente de nós, así como de calquer tipo de sociedade ou de calquer tipo de sector. Estamos aquí con eles para o que faga falta e intentando axudar do que nós podamos día tras día. Ao longo destas 3 edicións, o proxecto contou coa colaboración da Fundación Biodiversidade, dependente do Ministerio de Transición Ecolóxica. Es un proyecto que se enmarca dentro de la convocatoria del programa Pleamar, que gestiona la Fundación Biodiversidad del Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico y que está cofinanciado por el Fondo Europeo Marítimo y de Pesca. Es un proyecto que iniciamos en el año 2019 con el objetivo de empoderar y capacitar a personas con discapacidad intelectual como motores de cambio en el medio ambiente. Que fueran ellos en primera persona los que participaran en las actividades de recogidas de residuos en zonas marinas protegidas y también a la hora de sensibilizar a la sociedad acerca de la importancia de proteger y conservar estos espacios en el medio natural. As diferentes accións iniciáronse en xaneiro e prolongaránse ata o mes de setembro. Dende Amicos agardan acadar o mesmo éxito que nas anteriores edicións.